O Museo do Gravado de Arte segue traspasando fronteiras. Conta con exposicións en Milán, Funchal ou Salamanca de obras do seu fondo e de artistas como Picasso ou Dalí. A arte ten presenza en Ribeira en dobre sentido. Na Parroquia de Artes atópase o Museo do Gravado, unha referencia a nivel nacional e internacional. Con 24 anos de historia, conta con numerosas colaboracións e neste 2025 obras do seu catálogo estánse a expoñer en diferentes puntos do mundo. Mostras que en algúns casos abríronse recentemente. Inauguramos en Milán as series de Picasso e Miró e agora mesmo acabamos de inaugurar o luns pasado a serie de Dalí, 3 series que son o Pantagruel, as fábulas de La Fontaine e o Quixote, as ilustracións que fixo para o Quixote Salvador Dalí. É unha mostra que está no Centro de Investigación e Estudos da capital de Madeira, en Funchal, e cun grande éxito de público. Lembrar que este centro foi inaugurado con unha exposición do noso centro, coa suite volar de Picasso, fai 3 anos, e agora, ao conmemorar o aniversario, decidiron levar novos fondos. E o Museo do Gravado de Artes está tamén representado en Salamanca, xa que se acaba de inaugurar unha mostra no Museo do Gravado de Santa Marta de Tormes. En Salamanca, unha serie de gravado de Francisco de Goya e Lucientes, que é a Tauromaquia, que consta de 40 gravados pertencentes aos nosos fondos e 5 litografías tamén de Goya que se poden ver ata finais de febreiro no Museo de Santa Marta. Grazas a estas colaboracións, o Museo de Artes amosa as súas obras e exponse máis alá das fronteiras galegas e nacionais. O museo dase a coñecer non só co Premio Internacional Atlante, onde somos coñecidos por artistas de todo o mundo, senón tamén en outras institucións e outros museos que reclaman cada ano máis dos nosos fondos. Pensemos que somos un dos museos máis importantes en custodiar fondo antigo, dende o século XV en adiante. Por lo tanto, recorren a nós entidades de todo o mundo. Dicía antes que estábamos en Funchal, en Portugal, que estamos en Augsburgo, en Alemania, en Milán, en Italia, que xa estivemos coa mesma colección en Roma, e non esquecerse tamén dos que temos máis cerca, porque tamén temos series, por exemplo, Os homes de Castelao, que está no Museo Provincial de Lugo. Mentres que a serie O Quilloé ven de inaugurarse no Museo do Mar de Galicia, en Vigo, unhas colaboracións que o Museo do Gravado de Artes impulsa dende os seus inicios alá pro 2001. Vamos a cumprir o 25 aniversario o ano que ven, no 2026, faremos 25 anos abertos. Dende o seu inicio se procurou ter relacións con outros museos. Así os nosos fondos estiveron en Mérida, en México, estiveron en Costa Rica, en Nova York, pero vese que ano a ano hai maiores entidades interesadas nos nosos fondos, e iso tamén é porque nos ven noutros lugares. Noutros lugares preguntan onde está ese museo que é descoñecido para eles, para as grandes cidades e para os grandes museos, pero, sen embargo, solicitan os nosos fondos porque nos encontran en algunha desas visitas que les fan. Museo que cada vez ten máis recoñecemento a nivel internacional, pero que localmente non chega a ter a relevancia que merece. Quizáis falta ese impulso, como estamos facendo con concellos como, por exemplo, Rianxo, que estamos levando exposicións, a Pobra, ou Porto do Son, falta ese impulso por atraer máis a xente local. Hoxe é un día de semana, por aquí xa pasaron unhas 40 persoas, un instituto da Pobra do Caramiñal e outro grupo de usuarios de Acreva. É dicir, día a día vamos tendo xente. O sábado pasado foi algo extraordinario, pasaron alrededor de 90 persoas de distintos lugares de Galicia. Quizáis, ainda que había xente de Porto do Son, de Rianxo, quizáis botamos en falta máis xente local, de aquí de Ribeira.